Bueno, vos días, obviamente corresponde, SAF, hacer una valoración de la propuesta orzamentaria que se nos trasladó este miércoles en una comisión urgente de Facenda. Bueno, pues, un proyecto orzamentario que conocíamos, o más o menos preveíamos que se iba a llevar adelante en estas datas, pero que contén para nos algunas cuestiones, cando menos sorpresivas. En primer lugar, porque frente a todos los concellos que están evaluando cal é o impacto o cal vai a ser sinaladamente o a merma económica nos orzamentos de esa paralización por unha sentencia judicial do imposto de plusvalía, fronte a iso temos un orzamento que incluso recoñece explícitamente que non vai ter impacto e sigue tendo unha previsión de ingreso de 7 millóns de euros neste capítulo. Nos, cando menos, preferiríamos que hubiera un informe técnico que dijera si ese impacto que vaya a tener no orzamento, esa por ahora paralización do cobro do impuesto de plusvalía, de ese impuesto que se paga cuando se fai una transmisión de un terreno a una propiedad. En ese sentido, nos pensamos que el orzamento ni siquiera toma en cuenta y la previsión de ingreso de este capítulo en no el año 22 vaya a ser exactamente igual que en no el año 22. Cando menos eso, requeriría parar o orzamento e evaluar, como están facendo moitos concellos, evaluar cal vai a ser o importe desta sentencia na recaudación municipal. O Concello de Vigo vai manexar no 2022, según os datos que se nos aportan, 285 millóns de euros fronte aos 264 do ano 20. Isto é certo que son os importes iniciais, porque o que é rigurosamente certo é que, finalmente, coa incorporación dos remanentes, coa incorporación de transferencias moitas delas relacionadas coa loita contra a COVID e coa incorporación dos fondos europeos, o Concello de Vigo no ano 21 está manexando 363 millóns de euros. Por lo tanto, podemos entrever que este orzamento de 285 millóns de euros con todas esas incorporacións, máis os remanentes, o superávit, vai a superar casi, entendemos nos, os 380 millóns de euros. O que pois unha cantidade importantísima de recursos que obviamente tenían que ter un recorrido nas partidas orzamentarias. Cal é o principal problema que vemos nós? Bueno, primeiro, que aínda estamos no ano 21 e apenas está executado o orzamento no capítulo de investimentos, o decíamos outro día no pleno, deses 85 millóns de euros, apenas 15 en investimentos están executados, cando faltaban esa altura 2 meses e pico para a finalización do ano. Creemos que ese problema de execución se vai a trasladar ao ano 22 e, ademais, hai algunhas cuestións que a nós nos preocupan e que queríamos señalar a modo de resumen e que van a fundamentar, outra vez, como fixemos noutros anos, unha enmenda totalidade por parte do Grupo Municipal da Marea de Vigo, solicitando a remisión de novo á Xunta de Goberno local o orzamento para que se repensen algunhas cuestións. E, ademais, son cuestións que xa non denunciamos só nós, sino que están denunciando as organizacións sindicais do Concello. Neste proxecto orzamentario, pese ao incremento de 73 millóns de euros de gasto no capítulo 1, o capítulo que fai referencia aos costes de personal do Concello de Vigo, hai unha amortización de 36 plazas. Es decir, desaparecen 36 plazas públicas na relación de postos de traballo e, ademais, amortizan dentro de un segmento que son os servicios exteriores que a nós nos preocupa de maneira moi evidente. Pois poden ser todas aquelas persoas, por exemplo, que abren e pechan os pabellóns municipais, pero poden ser o personal exterior que dá servicio nos colexios públicos da cidade, e isto pode ser a antesala dunha privatización de todo este servicio que se facía con personal do Concello, a xente que se encarga do mantemento, da apertura dos centros escolares, e que entendemos que con esta amortización de 36 plazas, o que pode haber detrás, así como pasou nos pabellóns deportivos, pode haber a contratación dun servicio externo dunha empresa e, polo tanto, sin ningún tipo de eufemismo, chamémoslle privatización, porque realmente o que está facendo este concello. Isto está sendo denunciado xa pola sección sindical de Comisións Obreiras e, ademais, figura no expediente. Pero que, ademais, hai algunhas cuestións, despois das declaracións e depois se mandou a prensa por parte do goberno local, que para non son absolutamente falsables. O servicio, o gasto social por habitante, o gasto dos servicios sociais, sigue estando nos 19 millóns de euros. E, ademais, se no ano 21 a partida de servicios sociais de promoción social eran de 19 millóns 438, no ano 22 vai a ser de 19 260 euros. Incluso hai unha diminución
do gasto social por habitante. Outra cosa que se incrementen os custos dos servicios sociais, porque se incrementan os salarios dos traballadores sociais, se incrementan os traballos do personal adscrito, ou se incrementa o coste dos servicios que estamos dando, por exemplo, o servicio de atención domiciliaria, que é un incremento de coste. Pero eso non significa que o gasto e o servicio aumente, sino que o que está pasando é que polo mesmo servicio estamos pagando máis. E isto está moi longe dos 100 euros de gasto social por habitante que están definindo moitos colectivos sociais que ten que ter o Concello de Vigo. E ademais é estrictamente riguroso que o Concello de Vigo está facendo algo que lle denuncia a Sumbergans, que pola aparición do ingreso mínimo vital están diminuindo as partidas relacionadas con axudas a alugueiro, vivenda, alimentos e pobreza energética, que este ano pasa dos 526.150, xa diminuir esta partida dos 800.000 que se puseran no ano 2020, e ademais decían, sen ningún tipo de rubor, que esta partida iba diminuindo porque cada vez a xente pedía menos e ademais a xente cobraba o ingreso mínimo vital e, polo tanto, é incompatible. Pois esta partida, en dous anos, pasou de 800.000 euros a apenas 357.000 que va a vir a este exercicio. E estamos falando de axudas a pagar alugueiros, estamos falando de axudas a pagar o recibo da luz, estamos falando de axudas para precisamente ter alimentos ás unidades familiares. Seguimos sin entender como lle estamos reclamando a Xunta de Galicia que, a pesar da aparición do ingreso mínimo vital, non diminúa as partidas relacionadas coa risga e, en cambio, no Concello de Vigo sí que aplicamos ese criterio de aquela persoa que cobra ingreso mínimo vital xa quitamos a posibilidad de complementar con este tipo de axudas. É unha diminución de facto do gasto social do Concello de Vigo e os números son tremendamente claros como para que isto non se poña enriba da mesa como unha preocupación. E logo tamén é certo que aumentan significativamente algúnas partidas, pero que aumentan partidas significativamente, por exemplo, non tocante a vivenda urbanismo, que pasa de 29 a 43 millóns de euros, e non sabemos ben a que se debe ese incremento, porque o Concello non está actuando como promotor social ou promotor de vivenda, se entendemos que isto, ademais, pode ser un cambio nese paradigma que este Concello utiliza de maneira recurrente, non nos parecería bobo, pero, sobre todo, aumenta en fomento en as áreas, digamos, de obra pública civil, donde aparece un incremento notable. Con lo que son as partidas de emprego, lo que son as partidas de cobertura social, lo que son as transferencias a determinados colectivos da cidade, estamos prácticamente nos mesmos números, nunha situación, ademais, de transferencias notables de outras administracións. Se nota neste orzamento un incremento importante da transferencia, por exemplo, da parte que cobran os concellos da recaudación do IVA e do IRPF, é dicir, as transferencias do Estado están funcionando, están chegando máis recursos aos concellos, pero estánse gastando nas cuestións recurrentes de sempre. Volvemos a ver as mesmas humanizacións, incluso partidas que estaban como Paseo de Bouzas, que estaba no proxecto orzamentario deste ano, volve a estar no proxecto orzamentario do ano que ven, é dicir, este ano non se executará as partidas do ano que ven, desaparece unha partida importante do convenio da Avenida de Madrid, é dicir, xa asume o Concello de Vigo que non se vai facer esa actuación, o cal para nós, cando menos, debería ter unha explicación por parte do goberno local, porque desaparece unha partida que estaba suscrita a un convenio entre as dúas administracións, e é que, ademais, as partidas relacionadas con plan de emprego diminúen, o cal non nos parece bastante ilustrativo, pois nun ano tamén no que deberíamos utilizar eses recursos para políticas de promoción económica e creación de emprego na cidade. Son os orzamentos que non leen unha situación, ademais, que empeza a verse no poder adquisitivo das familias, cos incrementos, estamos a un IPC previsto, posibilidad de que este por enriba do 5%, eso significa un incremento brutal no recibo da auga, nos recibos máis básicos, pero tamén nos pagos de alugueiro e tamén nos pagos de servicios esenciais das familias e, polo tanto, isto teria que ter un recorrido no orzamento do Concello. Como digo, o orzamento do Concello de Vigo é papel mollado sempre, porque a execución orzamentaria, aínda do ano 21, está por ver, si queda incluso por enriba da barreira dos 100 millóns de euros sen execución no ano 21, o que significa que no ano 22, todo o que se poña coa previsión anterior de que non foi executado, pois, de logo, se comprenderá que este grupo municipal teña todas as dúbidas e reservas. Como digo, nos faremos unha proposta de enmenda a totalidade, esa proposta de enmenda a totalidade a vamos a recoller con algunhas das propostas que xa presentamos no ano 21, as que iban relacionadas de unha maneira moi evidente coa axuda ao sector da hostelería, ao pequeno comercio, con excepcións e bonificacións
fiscais, incluso, como plantexábamos nos, que durante o ano 21 foran gratuitas as escolas infantis municipais, se nos dixo que non, e agora realmente é a Xunta que acomete esta cuestión para o ano 22. Nos pensamos que, de maneira excepcional, hai que establecer un criterio de axuda económica ás familias, porque ven, obviamente, unha situación de incremento de precios importante, e en esa proposta, a María de Vigo fará unha proposta, como sempre, nos presentamos simplemente a solicitude do borrador, a solicitude de retirada do orzamento, sino que nos presentamos un documento fundamentado, ademais, con cuestións que están pasándose de cara ás negociacións entre o Ministerio de Facenda e a propia FEM, que xa está arbitrando, está ponendo enriba da mesa, moitos máis recursos para coberturas sociais, mentras o Concello de Vigo parece que os recursos económicos son simplemente para actuacións de carácter inaugurable, que, como sempre dixemos, é importante, pero non é prioritario nunha situación, ademais, como a que estamos vivindo despois da pandemia sanitaria provocada pola económica provocada hoy. Creemos, ademais, que se outros anos era necesaria esa enmenda a totalidade, creemos, ademais, que no ano 22 é absolutamente estratégica para facer llever ao goberno local que a súa prioridade non son realmente a prioridade de la República.